Boa noite, señoras e señores, benvidas unha xornada máis ao repaso informativo da televisión local das Pontes. Comezamos hoxe xoves en clave de obras e falamosles dun novo proxecto que vai asumir o Concello das Pontes, xa que neste caso vaise pavimentar a terceira fase da pista do Bidueiro no Freixo cunha inversión próxima aos 75.000 euros. O Concello vai destinar 74.200 euros ás labores de pavimentación da terceira fase da pista do Bidueiro no Freixo. Os traballos acometeránse con fondos provinciais da man do Plan de Obras e Servizos de 2026 e permitirán mellorar a seguridade viaria na zona e dos veciños e veciñas que empregan esta estrada para acceder aos núcleos do Caxete, a Casa da Bouza, Merlán e as Lamelas. En canto ao proxecto, repararánse as patoloxías do firme, tamén se procederá ao barrido da calzada, arranxaránse as fochas con mestura bituminosa e tamén se ve estender unha capa de aglomerado asfáltico en quente de 5 centímetros de espesor. Ademais, realizarase a limpeza e reperfilado das marxes e cunetas cunha capa de saburra para evitar o chanzo producido polo recrecido do firme, completando a intervención coa señalización horizontal e vertical necesarias. Deixamos a Concellería de Obras, ímonos agora ao Departamento de Benestar Social que dirixe Tania Pardo, porque o vindeiro luns arrinca nova edición dos campamentos urbanos de Semana Santa. Unha iniciativa que este ano vai contar con 27 nenos e nenas de entre 4 e 12 anos. 27 nenos e nenas de entre 4 e 12 anos participarán a vindeira semana nunha nova edición dos campamentos urbanos de Semana Santa. O programa novamente impulsado pola Concellería de Benestar Social e o Centro de Información á Muller volve ser toda unha axuda para as familias que durante os días non festivos teñen que buscar unha alternativa de cuidado para os seus fillos e fillas e conciliar traballo con obrigas familiares. Deste xeito, ningún pequeno ou pequena quedou fora do programa, xa que o número de prazas ofertadas, un total de 30, foron suficientes para atender á demanda rexistrada. Así as cousas, durante a vindeira semana, o luns, martes e mércores, ademais do luns día 6, estes rapaces e rapazas poderán desfrutar de diferentes obradoiros, xogos e actividades do máis variopintas nas dependencias do Colexio da Madalena entre as 9 e as 2 da tarde. Unha solución que permite ás familias pontesas facilitar a conciliación durante unhas datas nas que non todos teñen vacacións. En canto ao programa deseñado este ano polo Concello, os campistas poderán desfrutar de xogos de animación para arrincar a xornada, obradoiros de manualidades vencellados coa Pascua, xogos predeportivos, sesións de contacontos e tamén diferentes iniciativas nas que traballarán valores como o respeto, a cooperación, o traballo en equipo e a igualdade. E hoxe tamén toca pasar pola Biblioteca Municipal porque regresaba o programa Relendo a Vida. Esta semana apostaban por un tema do máis interesante e de actualidade, como é a política dos coidados. Relendo a Vida poñía esta semana no foco un tema tan do día a día como son os coidados. As participantes neste novo encontro impulsado na Biblioteca e o Centro de Información á Muller tiveron a oportunidade de debater e dar conta da súa particular visión sobre este eido e o papel fundamental que xogan as mulleres no mesmo. E que os coidados, sobre todo dos máis maiores, son un dos grandes retos da sociedade actual, moi envellecida e que debe traballar en políticas para que os máis maiores teñan unha última etapa vital na que todas as súas necesidades se vexan atendidas. De feito, sobre a mesa estiveron temas como as diferencias entre residencias privadas e públicas, sobre todo en condicións económicas e na falla de prazas nestas últimas, cando o noso actual sistema de benestar debería dar a opción a todos, independentemente dos seus ingresos, a contar cunha praza neste tipo de centros. A Semade tamén se abordou o tipo de cuidados que se ofrecen nestas instalacións e que moitas veces aillan aos residentes do seu entorno, e incluso tamén as participantes deron conta do que vai supoñer para o Concello das Pontes a posta en marcha da Casa de Atención aos Maiores que o Concello Deputación van levantar na antiga parcela do Colexio da Pardoazán. Por suposto, tamén houve tempo de falar sobre os cuidados no fogar, onde as mulleres seguen a ser o piar fundamental, ademais das axudas públicas que tildaron de insuficientes para poder facer fronte ao custo que supón ter que atender a unha persoa maior dependente. A campaña de compostaxe doméstica impulsada polo Concello das Pontes para realizar unha correcta selección de residuos e separación dos mesmos vai chegar tamén ao centro da terceira idade. De feito, en abril vai se desenvolver unha interesante charla para os usuarios e usuarias destas instalacións coa fin de darles a coñecer como se realiza unha recollida selectiva eficiente. A campaña O Camiño Sostible, impulsada no Concello para fomentar o uso do colector marrón e a correcta separación dos residuos domésticos, tamén vai chegar ao Centro Social Sociocomunitario. Alí, o día 15 do mes que ven, os formadores desta campaña ofrecerán unha charla sobre a importancia de separar dun xeito óptimo os nosos refugallos. Non só co que iso supón para o planeta e os seus recursos, senón tamén para o noso peto, xa que cunha boa separación de residuos, menos custoso vai ser o recibo do lixo. A sesión arrincará ás 5 da tarde, será moi básica e pretende axudar os máis maiores
a identificar que residuo vai en cada colector. O vidro o iglu verde, os plásticos e latas o amarelo, o papel e o cartón azul, o aceite usado os colectores especiais ou os residuos alimentarios o marrón. A charla será de participación libre, polo que tamén poden acudir veciños e veciñas que non formen parte do centro sociocomunitario e que desexen informarse sobre esta nova campaña e incluso anotarse no programa de composteiros ou do colector marrón. E a Xunta de Galicia suspende ata novo aviso os permisos de queimas agrícolas. A meteoroloxía que se rexistra nestas xornadas deu lugar a esta decisión. A Consellería de Medio Rural suspende ata novo aviso e como medida preventiva as queimas de restos agrícolas e forestais realizadas por particulares en Galicia. A medida adoptouse tras avaliar a evolución da situación meteorolóxica e unha vez analizados polo miúdo os diferentes indicadores técnicos que inciden no risco de lume. Tense ademais en conta que a normativa establece a suspensión das queimas cando as condicións meteorolóxicas poidan dificultar o seu control. Daí que todos os permisos concedidos para este tipo de queimas dende onte mesmo queden en suspensión ata novo aviso. Iso sí, quedarán excluídas desta medida as queimas prescritas que executa o Servizo de Prevención e Defensa contra os incendios forestais que están debidamente planificadas e que dispoñen dos medios de extinción precisos. A Sema da Xunta pide unha vez máis a colaboración da cidadanía para que extreme as precaucións e denuncie calquera actividade delituosa incendiaria da que teña coñecemento. A maiores, a Consellería de Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085 o que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. Tamén lles temos que falar desa dimisión como conselleiro delegado de Endesa de José Bogas. Unha decisión que se vai facer efectiva o vindeiro 28 de abril, pero iso sí, Bogas non abandona Endesa. José Bogas vén de anunciar que a finais de abril deixará o seu cargo como conselleiro delegado de Endesa tras case 12 anos á fronte da compañía e 43 de servizo en diferentes departamentos da eléctrica. Vale a contar xa con 71 anos, Bogas non se vai retirar definitivamente, xa que seguirá contando cun posto como conselleiro no órgano rector da eléctrica. Nemargantes deixará as labores executivas e será a Xunta Xeral de Accionistas a que escolla a persoa que tomará o seu relevo no encontro que terá lugar o vindeiro 28 de abril. Un dos nomes que se barallan é o do italiano Gianni Vittorio Armani, director de Enel Grids e Innovation e conselleiro de Endesa dende 2023. A semana nesta mesma xunta se vai nomear a Ángela Liceo como conselleira dominical en sustitución de Francesca Gostinelli e a Ana Muñoz Merino como conselleira independente, que vai reemplazar a Cristina de Parias Alcón. En poucas horas, en poucos días, arrinca a Semana Santa, distintas celebracións que temos ao longo de toda Galicia e das que podemos desfrutar veciños e veciñas, pero aquí tamén nas Pontes temos distintas actividades postas en marcha pola Unidade Pastoral de Santa María das Pontes. A primeira delas é unha das máis multitudinarias, a bendición do Domingo de Ramos. Estamos a poucas horas de entrar na Semana Santa e os pasos das imaxes da nosa vila xa están a punto e moitos xa encargaron as súas palmas e ramos para honrar a morte e resurrección de Cristo ao longo da vindeira semana. Malia que nas Pontes non contamos cunha tradición tan importante de pasos e procesións como en Ferrol ou en Viveiro, aquí a Unidade Pastoral ideou un calendario de citas litúrxicas para todos aqueles fideis que van pasar estes días de recollemento, oración e penitencia no municipio. Unha axenda litúrxica que arrinca coas primeiras bendicións de Ramos o sábado ás 12 no Parral. Xa o domingo teremos ás 11:30 a tradicional bendición de Ramos na Capela do Carme e a baixada da procesión ata a igrexa parroquial, onde ás 12 dará comezo a misa de domingo. Por certo que este ano teremos a cuarta edición do concurso de Ramos e Palmas, con premios para os ramos e palmas máis bonitos, os máis grandes e para o mellor ramo familiar. Para pechar a xornada, ás 5 da tarde o equipo pastoral vai visitar a residencia da Madalena, onde compartirá tamén bendición cos usuarios e usuarias do centro. E para luns, ás 7, teremos misa de Luns Santo na Capela do Carme, unha celebración que se repetirá o martes e o mércores tamén ás 7, mentres que o martes na igrexa parroquial terá lugar o sacramento da penitencia, tamén dende as 7. O xoves virá protagonizado pola Cea do Señor e a Hora Santa dende as 7 da tarde na igrexa parroquial, unha convocatoria na que tamén se vai incluir o lavatorio de pés. E para o venres día 3 teremos misa ás 6 na igrexa parroquial coa celebración da Paixón e Morte do Señor, o acto de desencravo e o Santo Enterro e a procesión da Soidade, esta última dende as 10 da noite. A programación do sábado día 4 vaise centrar na Vixilia Pascual, que se vai celebrar dende as 10 da noite na igrexa de Santa María, e que incluirá a bendición da auga e do lume, e o domingo da Resurrección teremos misa ás 12 do mediodía, co acto de resurrección e o encontro con Xesús resucitado, e dende as 5 unha nova celebración litúrxica para os usuarios e usuarias da residencia da Madalena. Para pechar a Semana Santa, o luns de Pascua, teremos precisamente a misa de Pascua, pero coa Capela de Pena de Francia como escenario dende as 5 da tarde. E o colectivo Puntadas con Agarimo xa está a preparar a súa reunión mensual, neste caso en abril, deixan as Pontes ao lado, vanse a Mañón.
O colectivo Puntadas con Agarimo xa está a preparar unha nova convocatoria das súas quedadas laneiras mensuais. En esta ocasión, o destino estará fora das Pontes, porque o albergue Aveiro do Sor de Mañón vai acoller o encontro do mes de abril destas tecedoras e tecedores. Será o día 19 do mes que ven, no horario habitual de 4 a 7 do serán, e cunha xornada na que todo aquel que desexe inscribirse tan só terá que telefonar o 658 961 505 ou ben o 660 6661 86. A xornada incluirá, como sempre, unha merenda e as persoas participantes poderán compartir puntadas, técnicas e tamén consellos, ademais dunha tarde de conversas e diversión. Pois, señoras e señores, así rematamos, pechamos esta xornada de xoves, como sempre volvemos mañá dende as 9:30 da noite, pero iso sí, a información continúa en Radio EOME e, por suposto, nas redes sociais e na páxina web do Concello das Pontes. Vémonos mañá, teña moi boa noite.